Boas tardes, señora conselleira. Agradecemos moito que este aquí presente neste debate porque coidamos que estará suficientemente preocupada polo que ten pasado no Concello de Ferrol e, sobre todo, pola xestión que ten feito o Partido Popular nesta catástrofe e nesta fraude xestionada polo Partido Popular ao que vostede pertence. Tamén agradezo, e especialmente que estea, porque, como se acaba de dicir nesta Cámara pola señora Martínez, o Partido Popular mentiu. Mentiu e sigue mentindo nesta iniciativa pola que xa adiantamos e que vamos votar en contra. Mire, señora conselleira, esta que está aquí é vostede, verdade? Pode mirar, seña educada, esta que está aquí é vostede. En marzo deste ano, facía campaña e nesta mesma data vostede dicía exactamente que se estaban depurando 1,5 millóns de metros cúbicos. Falso. E esta é vostede. Falso. Mire, estas imaxes son as que temos en Ferrol. Estas. Este é o medio de depuración. Seña un poquinho educada, señora conselleira, que estaba vostede aquí. E esta atenda e mire, isto é o que temos en Ferrol. Por si lle interesa, porque lle vai tocar tamén, señora conselleira. Mire como saen as imaxes. Mire, a cano aberto, sin problema. Esta é a depuración na que vostede e o Partido Popular dicían, co exalcalde de Ferrol, que depuraban 1,5 millóns de metros cúbicos. Esta é a realidade. Claro, imos a votar en contra desta iniciativa por unha razón. En primeiro lugar, pola falsidade. En segundo lugar, señor Tellado, porque vostede nesta iniciativa non pide que todas as administracións cumplan coas súas obrigas legais. Vostede nesta iniciativa que fai partidismo e pídelle, e leo literalmente, ao Concello de Ferrol, que cumpra só o Concello de Ferrol coas súas obrigas. Eu voulle ler algúns preceptos, despois mo explica, e eu vou ler a nosa enmenda de sustitución, que por eso imos votar en contra. Mire, primeiro, respecto das obrigas, nese convenio que se ten asinado, como supoño que coñece moi ben, na cláusula terceira nos di efectivamente que Augas de Galicia resérvase, e leo literalmente, as funcións de inspección e control sobre os bens cuxo uso se encomenda e sobre a forma de prestación de servicio. Inspección que nunca se produciu polo que vimos. Mesmo chega unha conselleira e un exalcalde a afirmar que depurábamos 1,5 millóns de metros cúbicos. Pero, en segundo lugar, e sigo sinalando, cláusula cuarta, di, cuarta, apartado 3, son competencias do Concello actuante realizar as reformas internas e as actuacións de construcción precisas para o cumplimento dos fines pactados. E di, agás aquelas que teñan a consideración de obras de reforma ou grande reparación. Que é diante aquí de onde estamos. Por tanto, explicatio non petita por parte do Partido Popular, acusatio manifesta. Traen esta iniciativa porque saben que cometeron o pecado, cometeron o delito. E mire, nos só votaríamos a favor desta iniciativa si efectivamente votan a favor do texto que propoñemos. E é xustamente o que di. Primeiro, o Parlamento Galego insta a Xunta de Galicia, primeiro, que garanta con todos os instrumentos legais ao seu alcance que a entidade pública Augas de Galicia, dependente da Xunta de Galicia, cumpla coas obrigas adquiridas no que atinxe a xestión, explotación, mantemento e conservación da EDAR. Dous, que garanta o financiamento con carácter urxente das reparacións cualificadas polos técnicos como gran avería que precisa EDAR de Cabo Prioriño. Tres, que a Xunta poña a disposición da Fiscalía toda a información que ten nas súas mans, igual que vai facer e xa está facendo o Concello de Ferrol. E cuarto, que efectivamente este Parlamento acorde abrir unha comisión de investigación para saber o que ten pasado. E quinto, o Partido Popular en Ferrol, e se ve que os seus voceiros agora, en lugar de defender os intereses da xente e votar en coherencia co Concello de Ferrol, cando se instou a suspensión da taxa de saneamento, esa grande masa, fraude masiva na que vostedes estaban cobrando por un servicio que non se prestaba, o que fixeron foi votar defendendo os intereses da parte privada de Mafesa. E tamén votaron, aínda que ausentándose, dicindo, como xa dixo a compañeira Chelo Martínez, que efectivamente non podían estar no Consello de Administración porque tiñan que defender ou iban ter un encontronazo entre defender os intereses
través do Concello ou a empresa privada, efectivamente, vostedes non apoyaron o alcalde da cidade de Ferrol cando foi evidente, cos informes técnicos que hai, remato, señora presidenta, que efectivamente había que cesar ao xerente de Mafesa. E vostedes dixeron que non. Vostedes, unha vez máis, defendendo a FCC, Florentino Pérez. Por eso, señor Tellado, salvo que admita esta proposta de sustitución, dende logo imos votar en contra e nos gustaría que nos explique se nos non temos razón por que non acepta a comisión de investigación deste Parlamento. Nada máis e moitas grazas.